xeral da Xunta, que, por certo, el sabe como todos os valdeorreses nos alegramos de que sexa o director xeral de turismo da Xunta, porque evidentemente non é o mesmo ou unha directora de non sei de que lugar de Galicia que ter un director xeral, neste caso, da RUP. Seguro, bueno, xa o ten demostrado, que vai a tirar por nós, vai a apoiarnos e, polo tanto, da súa dirección xeral só van sair noticias novas positivas para esta comarca. Se falaba aquí de que temos moitas cousas. Efectivamente é certo. Nós temos natureza como o territorio que máis. Temos un parque natural, temos Penatrevinca, temos o Carón, temos Manzanera, temos o Courel, en fin, temos natureza como o que máis. Temos patrimonio como o que máis, e polo tanto tamén ten que ser un recurso turístico. Temos turismo industrial,